Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdo a Ramón González, con Matías Nicieza, como sempre, no control da son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, e Manuel Gil grabando este programa para que o poidades ver tamén na canle do Pescado Rubén de YouTube. Fin de semana de dobre desplazamento para o Pescado Rubén, que aspira a vivir unha xornada tan boa como foi a pasada, con victorias do equipo feminino e tamén do equipo masculino. O equipo que preparan Julio Delgado e máis Lucas visita o Soto del Real, un equipo da zona baixa da Táboa, mentres que os discípulos de Juanma vanse desplazar, vanse medir ao Mengíbar na súa pista, un equipo andaluz que xa queda bastante lonxe dos postos de playoff despois dun tramo inicial de liga no que aspiraba a estar aí entre os mellores para chegar á fase final do campeonato. Imos falar tamén no programa de hoxe sobre o Nacional Sub-19, donde van competir dous representantes da canteira do Pescado Rubén, Luís Mía e Mais Nito, coa selección galega Sub-19. E tamén teremos espacio para o treito final da segunda autonómica de fútbol con esa Sociedade Deportiva Burela que se está a xugar o ascenso nun tramo final da competición moi emocionante. Imos saudar antes de comezar, como sempre, aos nosos convidados de hoxe. Boas tardes, Judith Pedreira. Buenas tardes. Xogadora do primeiro equipo do Pescado Rubén feminino. Temos con nós a un porteiro da selección galega sub-19, a Luís, moi boas tardes. Boas tardes. E temos tamén a Cristian Peter, boa tarde. Boas tardes. Que se perde por lesión ese Nacional sub-19 despois de colaborar cos seus compañeiros a estar na fase previa, ademais nunha fase previa moi destacada. Falaremos con eles dous, tanto dese campeonato de España como da actualidade do equipo masculino. Imos empezar polo equipo feminino, por ese Soto del Real, Pescado Rubén, ao sábado ás 6 da tarde, despois dunha xornada frutífera na que as burelesas gañaron ao Móstoles 3-0 e subiron unha praza na clasificación de Liga. A máxima categoría do fútbol sala feminino español sigue moi igualada, non? O Atlético novo líder, gañou na pista do Universidade de Alicante 0-1, ten 56 puntos, ten 55 o Roldán, son 54 do Burela, os mesmos que ten o equipo alicantino que é cuarto. O cadro laranxa vai visitar agora a un rival da zona baixa que apura as últimas opcións de manter a categoría. Está a 10 puntos da permanencia, cando faltan só 21 por disputarse nesas 7 últimas xornadas. O cadro madrileño leva ademais sen puntuar desde o 17 de febreiro, cando gañou unha pista dun rival directo como o Cádiz 2-3. O corpo técnico laranxa vai contar para este partido coa baixa de Julia Forsuk, que está convocada ca selección de Ucrania para 3 partidos amigables na fin de semana. 2 van ser contra o combinado de Irán e un contra o de Tailandia. Judith, como está a Liga? Impresionante. Falábamos hai meses atrás, outras veces que viñeras ao programa, de que xa daquela estaba moi emocionante e sigue, non? Sí, desde el principio lleva siendo una liga súper igualada, muy emocionante, y ahora estamos en el tramo final y estamos 4 equipos luchando por el título. ¿Cómo fue ese partido contra o Móstoles, esa victoria por 3-0? Fue un muy buen partido de todo el equipo. Logramos dejar la portería a 0, que es importante. Se pusieron 5-3 y supimos defenderlo bien. De hecho, hicimos un gol estando en inferioridad y nada, siendo equipo podemos lograr muchas cosas, así que vamos a seguir con ello. Supoño que además anímicamente era un resultado necesario, non? Despois de ese revés da Copa Galicia, de perder a final, nun desenlace tan cruel no último segundo. Sí, bueno, la Copa Galicia fuera el fin de semana anterior, pero ya desde el lunes empezamos a pensar que es otra competición y tenemos que seguir luchando para seguir ahí arriba. Últimas xornadas de Liga, o treito final, hai moitos equipos que xa non se xogan nada,
pero non é o caso, non? O Soto do Real necesita os puntos. Sí, Soto del Real está ahí para ver si puede salir del descenso. Pero bueno, nosotros tenemos que mirar lo nuestro, que es seguir sumando más 3, quedan 7 jornadas y tenemos que hacer nuestro trabajo y esperar a ver si el Futsi falla un partido, que es lo que nos hace falta. Bueno, na primeira volta da Liga, pues, moita diferencia entre os dous equipos, creo que foron 8-1. Sí. Bueno, non sei como bicho o Soto del Real naquel partido, que che pareceu? Bueno, también ir a jugar a su casa también siempre va a ser más complicado, porque aquí con el apoyo de nuestra gente, pues quieras que no, es un plus. Pero bueno, es un equipo que va a salir a luchar, que va a querer que los 3 puntos se queden allí, y nosotros no nos podemos confiar, aunque sea un equipo de la zona baja, siempre hai que salir a ganar e hacer nuestro trabajo. Supoño que xogando vos moitos dous equipos, cada un nos seus obxectivos, o máis probable é que eles se pechen, non? Intenten vivir un pouco do vosso a priori rol, supongo que serán lo que hagan, que defiendan atrás e intenten salir a la contra. Pero bueno, nosotros tenemos nuestras armas, tanto para si vienen a presión arriba o si se quedan atrás, así que vamos a intentar hacer todo lo posible para que los 3 puntos se vengan para casa. Onde pode estar un poquinho a chave da victoria? Na mentalidade, o mellor de... Sí, en salir a ganar desde el minuto 1, salir a ganar y no confiarse. Logo, ademais, hai que ir paso a paso, como sempre se di, pero ven un tramo difícil da competición, non veñen pollo a Roldán, así que hai que facer os deberes, non? Sí, bueno, siempre hay que hacer los deberes, y ahora, sobre todo, cuando vienen así equipos que también se están jugando, pues el Roldán también con nosotras arriba el título, el Pollo entrar en Copa, siempre hay que salir a por todas y no confiarse nunca. Bueno, Judith, pois moitas gracias por estar con nós, un placer, e a vir de Soto del Real de Madrid con esos 3 puntos. Ojalá, gracias a vosotros. Imos falar agora, despois de analizar con Judith ese partido que ten o Pescado Rubén feminino da actualidade do cadro masculino. Vai tamén, como dicíamos, desprazarse, neste caso a Andalucía, para enfrentarse ao Del Sol Mengíbar. Será o sábado ás 6:30. E bueno, despois de conquistar pois a pista do Pechacancelas do Tenerife 0-5 e de acumular a que é a 4ª vitoria consecutiva, pois o cadro que adestra Juanma pois incrementou moito as súas posibilidades de estar no playoff, de facelo ademais co factor cancha, e incluso pois reduciu a diferencia co líder, onde que era pois que hai unhas semanas parecía inalcanzable, chegou a ter 11 puntos de renda sobre o Burela, pero que agora está só 4 puntos por encima, despois de dilapidar 7 puntos de renta nas últimas semanas, non? O Pescado Rubén vai visitar a un rival pois que quedou prácticamente fora da loita polos playoffs nas últimas semanas. O Mengíbar pois está a 8 puntos do Rivas, que é o 7º clasificado, sería o último equipo que se metería no playoff. E bueno, se dicimos que o Burela pues, está nun gran momento, con moitas vitorias consecutivas, 4, o equipo local pues, tamén se desinflou un pouquiño no seu caso, e leva 4 xornadas sen gañar, pues, que o afastará un pouquiño dos mellores. Con toda a probabilidade, pues, Alex, despois de varias semanas, pues, vai se incorporar á convocatoria do conxunto laranxa. Imos falar dese partido con Pitero e con Luismi, os nosos convidados. Bueno, primeiro preguntarle a Pitero que está lesionado, como se encontra, unha lesión no muslo, non? Sí, no resto anterior, xa levo 2 meses e medio. Ahora empecé a facer factores de crecimiento, a ver se vai mellor. E bueno, pues esta temporada xa vexo difícil xogar, a ver se melloro para empezar a seguinte o mellor posible e que non volva a recaer. Neste caso sempre nas lesións sempre hai que priorizar a saúde, non? Sobre estar na pista, pero neste caso quizá máis, non? Unha lesión que dá a lata, non? Sí, nestas lesións hai que ter sobre todo paciencia, porque sobre todo ao recaer é moi jodido, e bueno, intentar que vaya todo ben, sin apurarse, porque de outra vez apurarme bastante para chegar ao campeonato da selección, e iso foi o que despois me fixo volver a recaer. Pero bueno,
Agora con tranquilidade e paciencia o sacamos adiante. Bueno, Luismi, como estás vendo o equipo, o Pescado Rubén, quizá o mellor momento da temporada do primeiro equipo? Eu creo que sí, desde que empecé a ir convocado con eles pola lesión de Aldes, pois solo hubo victorias. Fiches un talismán, ¿no? Podemos decir así, ¿no? Bueno, parece que o Valdepeñas afrouxa un pouco, non? Non contabades, quizá non contaba ninguén hai un mes, hai 2 meses con ter algunha opción de promocionar de primeiros, non? No, ahora hai que aproveitar aí a ver se pinchan este fin de semana, meterlles presión para o final. Sí, e se non, temos o factor cancha a favor nos playoffs. Sí, porque ademais teñen un calendario bastante complicado, non? Antequera e Puertollano teñen aí dos rivales directos. Bueno, respecto ao Mengíbar, no partido da primeira volta foi un 3-3. Non sei se forades convocados algún de vos, se vistes o partido. No, pero sí que viro o partido. O Mengíbar é un equipo fuerte, con xogadores fuertes que hai que xogarles, non hai que ir ao xogo deles, que o xogo deles é contacto fuerte. Se entra no seu xogo, aí vas a acabar perdendo. Hai que xogar como tramos esta semana, tocar o balón tranquilos, facer o noso partido e traer os 3 puntos para aquí, que son moi importantes, a meterlle a máxima presión a Valdepeñas. Si, ademais, no partido da primeira volta creo que foron 3-1 e acabaron 3-3, non? Sí, acabaron nos empatando 3-3. Así que tamén hai que vixiar eso, porque, bueno, un equipo con capacidade de reacción, non? Un equipo jodido, sí. Serio, sí, moi serio. Bueno, en que fixo fincapé Juan ao largo desta semana para preparar o partido? Luis, Pois en estar concentrados e dar o 100%, que aunque seña un equipo que, como dixaches ti antes, que leve 4 xornadas sin ganar, pois eso pode ser un aliciante para buscar a victoria. E sobre todo non entrar no seu xogo, como te dixen, deu moito hincapié en eso, de que é un equipo fuerte, xogadores fuertes, que non hai que entrar ao seu xogo nin nada disso. Supoño que entonces o factor mental moi importante, non? Por lo que dicías, non, Luis? Sí, e sobre todo ahora nestas jornadas que eles tamén buscarán a esperanza de ir aos playoffs. Sí, aunque teñan moi difícil, sempre que hai a mínima esperanza. Bueno, importante para o equipo recuperar xente, non? Tamén volve Alex, Matamoros veremos cando se pode reincorporar, pero bueno, xa está na dinámica do grupo, xa está entrenando ben, xa se nota nos entrenos. Aunque físicamente ainda non está no seu nivel, xa notase perfectamente a calidade e todo. Os porteiros notamos. Os porteiros sobre todo, non? Pois sí, esperamos que, bueno, pues que Mata poida estar axiña e marcar moitos goles a outros porteiros de outros clubes neste caso. Vou vos preguntar tamén polo xuvenil de División de Honra, que un pouco como a liga, como a primeira división feminina, a División de Honra masculina está nun pano, non? Está moi apretada. Sí, hai 4 equipos en 2 puntos. Nós íbamos primeiros, tíamoslo ben, pero fallamos nas últimas 4 jornadas, perdimos 2 partidos, que nos fixo caer a segunda plaza. E agora, pois, dependemos de que do Santiago quedalle un partido, ten que perder e nos ganar os que nos quedan. Só nos queda iso. O primeiro, o domingo, na pista do Lugo Sala. Ese seguramente ese xa o máis complicado, non? O outro na casa de Noia, a ver, en teoría é máis sencillo, pero o do domingo é complicado. Sempre se nota, non? A rivalidade tamén eles van ir a ganar, aunque non se xogue nada. Bueno, xa dicíamos, non? O calendario dos outros rival, realmente o primeiro, o que está aí primeiro é o Santiago, e só lle queda un partido, non? Sí, pero bueno, o partido é contra o terceiro, que vai que pode, se lle gana o Santiago e nos pinchamos en algún dos 2 partidos, é campeón o Troble, que é o que vai terceiro. O Troble pode ganar ainda. O sea, que é un polvorín, pode pasar calquera cousa con todos os equipos implicados. Bueno, pues moi bonita a tempada en División de Honra, xalá que, bueno, pues que se decida, que se desequilibre a favor do Pescado Rubén xuvenil. Imos falar agora do Nacional Sub-19 cos nosos convidados, con Nito e máis con Pitero. Como dicimos na introducción, dous representantes da canteira do Burela
estarán en Utebo, en Aragón, onde se vai disputar ese nacional sub-19 coa camiseta de Galicia. Son o gardameta Luismi e máis Nito, o Ala Nito. Os dous forman parte da convocatoria de Monbarreiro. E bueno, pois unha mágoa, como dicíamos, que probablemente pois habería un terceiro que sería Cristian Pitero, pero non pode estar por esa lesión. Bueno, Cristian, ademais, como dicíamos, fixeras unha fase final todos, pero ti estiveras, non sei se foras Pichichi o segundo. Non, fora o segundo. Fora o segundo Pichichi. Pero bueno, podían axudar ao equipo, que é sobre todo importante. Podíamos ganar, tuvémoslo complicado ao final, pero podíamos ganar, sería bonito ir, xa que foi unha primeira fase, pues era o meu último ano de juvenil, a última vez que podía ir a iso, é unha pena non poder ir, pero bueno. E ademais non é a primeira vez que te perdes un torneo deste tipo, non? Non, o ano pasado iba a ir convocado e 2 semanas antes nun entreno da selección caí mal e rompíme a muñeca e non podín ir a fase previa. Bueno, Luis, pois imagino que con ganas de dedicarlle aquí ao compañeiro o título, non? Sí, vamos a facer o posible. Bueno, tanto Nito como a ti, como a Pitero, estabades entrando nas convocatorias, imagino que non vos colleu de sorpresa ir. Como afrontas o torneo? A ver, tocounos un rival bastante difícil. O unha que non é o equipo anfitrión, que iso sempre influe bastante. Porque hai 2 anos, por exemplo, tocános contra Cataluña en Cataluña e acabáramos 7-1 perdendo, unha cousa así. Bueno, hai que empezar ao 100% e que seño o que Dios queira. Hai moito ambiente logo, imagino, neses pabellóns, non? Si, o cando fun tocou contra o equipo da Ló, pues, tira bastante a afición. O vosso rival é Cataluña, o torneo arranca o sábado ás 10 da mañá, a primeira semifinal. Que referencias tedes un poquinho do rival? Todavía non temos nada. Bueno, eu un Nito máis outro fomos á selección española e vimos algúns de Cataluña, é un pouco que conocemos, veremos ali algúns vídeos deles e tal. En todo caso, ainda que non conozcades a todos os xogadores, Cataluña sempre é un equipo potente, non? Hai canteiras moi boas en Cataluña. Leva 3 anos ganando este torneo. O sea que enfrontadesvos ao tricampeón, ao vixente campeón. Bueno, teño máis presión que a nosa, así que hai que xogar un poquinho con eso. Bueno, do vosso equipo, que tal é esa selección galega? Que xogadores máis destacados son os que ves? Pois, antes era Pitero, pero Nito, algúns xogadores do Santiago. Temos un bon bloque, a pesar de Pitero, que é un baixo importante, pero podemos facer frente a calquera selección. Hai así equipos, aparte do Burela, que bueno, que iba prestando 2-3 xogadores, outros equipos que sexan o grueso de un pouco da selección, que aporten a maioría dos xogadores. Si, do Santiago van 3, do Lugo Sala van 2, do Parrul van outros 2, creo que nada máis. Bueno, pola outra parte do cadro, na outra semi, Aragón e Madrid, que é xusto despois do voso partido. Sí. Cal vedes un pouco máis forte? Aragón é o anfitrión, non? Eu vexo favoritar a Aragón por esa circunstancia. Bueno, ao final, por repasar, a final será o domingo ás 12. Que crees que lle vai facer falta ao equipo? Que ten que facer o equipo ben para estar nesa final? Eu creo que temos que empezar ben. A primeira parte tomárnosla en serio, porque eu cando fun, pois a primeira parte é o máis importante do partido. Nesos partidos que son, bueno, que é un partido único, pois non te podes ir do partido en ningún minuto. Marcar un poquinho o territorio, sí. Non? Se empezamos ganando, pois xa. Cando marchades, Luismi? Marchamos hoxe á noite. Hoxe á noite? Sí. Salides a que hora? Ás 12:30 de Guitiriz. 12:30 de Guitiriz, así que é un viaxiño aínda. Sí. Chegamos ás 10 a Zaragoza, máis ou menos. Despois supoño que faredes algún entrenamento ou adestramento? Sí, mañá pola tarde. Bueno, pois que teñas un bon viaxe, que teñades un bon viaxe a selección, que teñades un mellor torneo aínda. A ver. Un placer tervos aquí, Cristian, Luismi, moitas gracias. Igualmente. A ti.
Bueno, imos falar de fútbol sala de base. Vamos repasar os resultados os horarios. Os horarios do vindeiro fin de semana do Pescado Rubén. O sábado xa hai varios partidos. O Xuvenil B vai abrir a xornada contra o Carballiño, vai ser ás 4:30 en Vista Alegre. Unha hora despois, ás 5:30 no Monte Castelo, comezará o partido do Alevín A contra o Estela E. En Vista Alegre de novo, o Infantil A xogará contra o Lugo Sala ás 6:30, e o Benxamín B enfrontarase ao Xove a partir das 7 no pabillón Monte Castelo. A partir das 8 tamén en Vista Alegre, neste caso, o Cadete A vai se medir ao Lugo Sala. O domingo hai partido do Alevín contra o Xove ás 12 da mañá, será en Vista Alegre, e unha hora despois no mesmo escenario empeza o partido do Cadete B contra o mesmo rival, o Xove. O filial masculino do Pescado Rubén, onde sempre Xove, non ten partido este fin de semana, descansa despois desa victoria que conseguiu contra o Ventorrillo na pasada fin de semana por 2-1. Falando de fútbol base, repasando pois os horarios do Porto de Burela, o Benxamín A vai recibir ao Residencia A o domingo ás 12:30 no Sintético da Marosa, mentres que o Prebenxamín A pois vai recibir ao mesmo rival, o Residencia A Prebenxamín neste caso, pois unha hora antes no mesmo campo, no Sintético da Marosa. O Infantil xoga fora, xoga en Vilalba, e o Xuvenil xoga en Castro, deses equipos pois que están disputando as promocións, os campeonatos provinciais. En segunda autonómica, a SD Burela pois enfrentase ao Cospeito, vai ser o domingo ás 5 da tarde na Marosa. Pois chegan as últimas 3 xornadas da competición. A SD Burela pois afronta o treito final da Liga nunha posición favorable, dependendo de si mismos para acadar o ascenso. O equipo verde segue líder despois de derrotar a domicilio pasado domingo a Candelaria 0-2. Ten un punto de vantaxe sobre o Pol e tamén un punto de vantaxe sobre o Folgueiro, que son os seus perseguidores e os únicos 2 equipos que teñen opcións de ascenso no que queda de Liga. O conxunto local pois recibe a un Cospeito que non se xoga nada, está octavo, pero que está a ter un mal final de Liga, non? Leva 3 puntos dos últimos 12 posibles, aínda que é certo que eses 3 puntos dos últimos 12 conseguiunos ante rivales ou non tivo un calendario doado para conseguir máis puntos, porque se enfrentou ao Pol, ao Folgueiro ou a Iberia. Hai uns minutiños falábamos con Abeleijo, o adestrador da SD Burela, sobre ese partido do Cospeito, e isto nos contaba Abel. Abel, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, moi boas tardes. A pasada fin de semana, victoria na Chá contra Candelaria. Que valoración faz dese partido? Bueno, a valoración foi positiva, xa que conseguimos os 3 puntos que era o objetivo que levábamos, pero a pesar deso, pois penso que o equipo tuvo un comportamento de 10, xa que, chegamos ali e topamos un campo en malas condicións, máis que nada porque tiña moita agua. A verdade que salimos nos primeiros na primeira media hora máis ou menos, pois o equipo demostrou un nivel moi alto, máis un compromiso, e foi cando conseguimos pois os 2 goles do partido, non? Xa que despois da media hora sí que é unha troma de agua tan grande que alagou todo o campo e prácticamente era imposible xogar. Ademais desa boa adaptación ao terreo de xogo, as circunstancias, imagino que tamén era importante a nivel anímico gañar despois da derrota contra o Lourenzán, non? Esa reacción. Sí, a verdade que se algo ten este equipo é eso, non? Que, ainda que o equipo perda e cousa desas, pois, o equipo nunca se ven abaixo, ben internado, ben durante toda a semana, se te digo, nunca baixamos os brazos, non? Sabemos que o fútbol é así, os partidos gananse, perdense, pero, seguir traballar é así, non? O vindeiro rival, o Cospeito, que define ao Cospeito? Cales son un pouco as súas virtudes e os seus defectos? A verdade é que demostrou ser un equipo bastante irregular, non? Xa que, sobre todo a domicilio, xa que, na súa casa, ten un campo no cal se pode xogar ben ao fútbol, que é sintético,
bueno, na casa vai sacando resultados fora da casa, pois bueno, está demostrando que costa máis sumar, non? É un equipo que en principio sempre aposta por xugar a pelota, pero bueno, temos que demostrar que xogamos aquí na Marosa, que xogamos algo, somos nosotros, que iso que é o que ten que ver o terror de xogo, non? É certo que dis que o Cospeito non se xoga nada, pero bueno, como aviso sirve que a pasada fin de semana xa lle puxo as cousas moi difíciles ao Pol, non? Con unha derrota pola mínima. Sí, home, está claro, o que te dixen agora, non? Nunca te podes fiar de naide, a menos, pois, habendo un derbi, non? Xa que o partido deles era un derbi, o Cospeito xoga na casa, bueno, sempre queres ganar, non? Bueno, por oídas, pois sei que foi que é difícil e fixo un partido Cospeito. Onde pode estar un pouco a chave da victoria? A chave da victoria, eu penso que vai estar, pois, igual que estuvo este fin de semana na Candelária, non? Que foi inserido coas ganas de conseguir a victoria, non? Xa que salimos, bueno, a primeira maioria, pois, o equipo demostrou un nivel altísimo de concentración, de xogo, de todo. Notábase que o equipo que se xogaba algo, bueno, eu penso que eso que fai ben o equipo, non? O ter que xogarse algo e estar metido no partido de 90 minutos. Dis que bueno, que esa presión falle ben ao equipo para que se concentre. Agardamos que tamén, pois, a afección responda, non? A esa necesidade do equipo de ganar e ao moito que vos xogades o domingo. A ver, está claro que canto máis apoios teñamos da xente de Burela, dos socios, pois moito mellor, non? Sempre que te xogas algo importante, se tes o apoio do público, pois bueno, os xogadores sintes un poquinho máis arropados, non? Pero bueno, nosotros xa con eso prácticamente contamos, non? Xa que toda a temporada, pois o equipo estuvo o equipo estuvo acompañando a afición tanto na casa como fora. Non creo que este fin de semana seña menos. Bueno, a ver, chega o tramo final da competición, logo visitades ao Roupar e recibides ao Ourol, non? Que calendario teñen os vosos rivais? Parecido ao voso, máis complicado, como o ves? Home, eles o máis complicado que teñen, pois, enfrentarse ao Iberia, non? O Folgueiro para a vindeira semana vai a San Miguel, non é un campo fácil, e o Pol acaba a liga co Iberia, non? Despois me parece que os dous talvez se enfrentan co Alfoz, que prácticamente, pois, está descendido, non? Pero bueno, eu penso que o que mellor calendario temos somos nós, máis que nada porque dependemos de nós, non? Nosotros sabemos que este fin de semana é importantísimo ganar, e ganando este fin de semana, pois, o partido, pero para que seguramente que vai ser moi complicado, máis que nada polo terreno de xogo, que me parece que está impracticable, está moi mal, queda moi mal pola auga nestes días. Pero bueno, xa te digo, o equipo se xoga algo, seguramente que ese partido vamos a ganar sí ou sí. Bueno, vale, pois a dar ese primeiro pasiño na casa contra o Cospeito a gañar eses 3 puntos. Moitas gracias. Vale, a vosotros, hasta luego. Pois despois de falar de fútbol sala e máis de fútbol, damos por rematado o programa de hoxe. Moitas gracias por estar aí, por escoitarnos, como sempre. O lunes estaremos de volta no mesmo dial, mesma hora, ás 8 da tarde no 107.7. Esperámosvos aquí en Xogo Bonito. Deixámosvos con Pepe Peinó e os seus convidados en Parolando. Ata lunes. Radio Burela 107.7 FM.